O Centro Cultural Marcos Valcárcel da Deputación de Ourense acolleu este venres a presentación do proxecto Rentur, rendibilidade social nas decisións de investimento do turismo pospandémico, clave para o desenvolvemento sostible en destinos de interior. Nel, un equipo da Universidade de Vigo leva a cabo o deseño e desenvolvemento dunha ferramenta innovadora para a avaliación da rendibilidade social de proxectos e produtos turísticos. Na ferramenta deseñada aplícase unha metodoloxía de análise custo-beneficio para cuantificar os impactos ambientais, sociais e económicos dos proxectos e produtos turísticos. Ademais, clasifica os impactos en diferentes categorías segundo a súa prioridade, con variables adaptadas ao contexto local, e así ofrece un modelo que pode replicarse en diferentes destinos de interior. Neste senso, outro elemento clave do modelo proposto é a participación de axentes locais na definición de variables e indicadores para axustalos ás necesidades e particularidades de cada lugar. A ferramenta resultante, indican os seus responsables, preséntase como un valioso apoio tanto para as administracións como para o sector privado.